O das películas de vaqueiro. Por favor, explícanos aquí. No, é moi importante, por favor. Sí, no, pero un momento, veña. Un momento. Pecking Pack de Ángel Foley. Ou poderíamos dicir tamén Edgar Allan Poe. A verdade é que eu sou un amante do western. As interpretacións da obra de Foley como algo, un escritor casi de raíz folclórica, parapsicolóxica e todo eso sempre me xerindaron un pouco, porque Foley, ante todo, é o creador dun universo estético con a influencia da literatura e do cine extraordinaria. Na obra de Foley, se colledes relatos como A Caixa do Morto ou relatos como A Cabana do Carboeiro, etc., ou os relatos de lobos, sempre se está falando de armas, incluso se menciona revólver, que supoño que sería un Colt Navy, e vou explicar por qué. Un rifle de varios disparos, que sería, por suposto, un Winchester 70, que foron dúas armas que chegaron moitos, se estanderon moito por Europa e pola Península Ibérica. Entón, Peckinpah, vos sabedes que Sam Peckinpah é un director que fai un western xa crepuscular, un western cando xa está pasando a época do western. De feito, unha das súas películas, que é A Balada de Kenny Fox, hai un vello pistoleiro que morre atropellado por un coche, claro, por un dos primeiros coches que chegan ao este. E non vou falar xa de grupos salvaxes. E eu creo que Foley tamén escribe sobre un mundo crepuscular, un mundo decimonónico do século XVIII, que está a morrer na montaña galega, do Incio, e que é un mundo que enxentra moitísima violencia, seres deformes, violencia, morte, bandidos, armas moi de fronteira. E por eso eu creo eso, que a tía Xurxo sempre lle encantou. A Xurxo sempre lle encantou esta interpretación, a mí tamén. De certo, quero facer algo. E o poema Ángel Foley, bueno, pois tamén que un poeta como Lois, do que tamén hai que empezar a podar tópicos. Hoxe viñamos falando, cando viñamos pa aquí, de que, bueno, que hai uns anos, pois, eu tampouco encontraba tantos lectores de Lois, e así o deixei a miña protesta nunha entrevista no periódico, non? Dixen que, bueno, que eu creía que isto era un pouco extraño, non? Porque Lois era un poeta que noutras literaturas normalizadas estaría considerado no lugar que lle corresponde, como agora parece que empeza a estar. A mí pasou un pouco como Tolkien, non? Que eu creio que cando filmaron O Señor dos Anéis, eu pensei que os tolkianos éramos 4 perdidos por aí, e resulta que cando entras na rede hai cantidad de chavalada por toda Europa que lle encantaba Tolkien, e a mí encántame que agora pois haxa tanta xente que interesada en Lois, algo vos está descubrindo entón. Pero os tópicos, bueno, entón este poema de Ángel Foley a mí pareceme que é un poema excepcional tamén, non só polo poema así, senón porque, bueno, pola reivindicación que fai tamén o homenaxe, non? Como digo agora, o tributo que fan a un escritor tan pouco leído, ou tan mal leído, tan mal comprendido e tan mal editado como é. E líquidos telúricos, a terra que se soña a si mesma e se fai lento. O murmullo invernal, o gran novo das vésporas, o sol e o lume, codiciosa liturxia do candil, sombras letais na quente perspectiva das lareiras, ceremonia das intrigas da infancia, algo para creer algo, algo de fe. Terra, e máis terra brava, máis maina e cruel, violenta, visceral, secreta, infame, inmemorial, amada, Foley, a terra, Ángel, Foley e a morte, Ángel, a morte en ti. Fantástico.